xa hoxe empezamos a repartir entre os asociados pois os raña e gaña, que xa foi unha modalidade que fixemos o ano pasado, que ten pois moito éxito. En total vai haber uns 3.000 euros en premios. Pois vamos a seguir movilizacións. Neste caso sería este próximo sábado día 3 ás 12 do mediodía. Empezaríamos concentrándonos na Praza da Farola, ou Praza de Galicia, que todos coñecemos como Praza Farola. Igual que en campañas anteriores, vamos a dar comienzo con la operación Kilo, que consiste en la recogida de alimentos básicos no perecederos para repartir y distribuir entre la gente necesitada a lo largo del año 2012. Simplemente darvos as gracias, ao mellor vos preguntades por que o motivo de facer este acto de entrega dunha parte da máis importante, a parte máis importante das subvencións. Asador Parrillada Río Liñares. A partir das 7 da mañán danse desayunos. Todos os días unha ampla carta: calamares, polvo, langostinos, carnes á brasa, chuletón, croca, churrasco, solombo de boi, entrecot. Temos 10 variedades de tortillas e ensaladas, así como empanadas e postres caseiros. Ven a celebrar os teus bautizos, comunións e todo tipo de eventos. E ademais agora dispoñemos de salón privado para comidas familiares ou reunións de empresa. Agora, por comer ou cear no Asador Parrillada Río Liñares, recibe puntos para comer gratis. Asador Parrillada Río Liñares.